Que tal, como están? Saúdos dende o Auditorio Municipal de Vila García. Canal Rías Baixas entrevista esta noite o presidente da Deputación da Coruña, secretario xeral do PSDG-PSOE, Valentín González Formoso. Moi boa noite. Hola. Grazas por asistir a esta entrevista con Canal Rías Baixas. Estivo hoxe esta xornada de xira por aquí pola comarca do Salnés, compartindo a xornada coas distintas agrupacións socialistas da contorna. Que inquedanzas lle estiveron trasladando nesta xornada? Bueno, as inquedanzas propias da xestión diaria dos concellos que están tendo que asumir circunstancias excepcionais nos últimos anos. Primeiro unha pandemia que puxo contra as cordas a xestión municipal e que foi capaz de sair dela con sobresaínte, non? Con ningún recurso transferido por parte da Xunta de Galicia, con moitos recursos transferidos por parte do Estado e con moitos recursos e moita ilusión, moito traballo no día a día posto por parte de cada alcalde e alcaldesa da comarca e de Galicia en xeral. Agora, con unha situación económica complexa, con a inflación cabalgante, con a preocupación cidadá de como será o transcurso da guerra, se influirá na nosa forma de vida. Bueno, en xeral, son as grandes preocupacións que os alcaldes, que son, digamos, que a correa de transmisión coa ciudadanía, nos viñan a transmitir. Coincidindo con esta visita súa á comarca do Salnés, precisamente esta mañá a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa volvía a saltar á palestra para denunciar unha vez máis a situación na que se atopa a Ría de Arousa, que é vital para a economía de moitos concellos da comarca do Barbanza, tamén da comarca do Salnés. Reclama unha vez máis que se tomen medidas e que se rexenere a ría. Dende o Partido Socialista, que medidas urxentes creen que se debería tomar neste sentido? Bueno, eu creo que este goberno, si alguna sensibilidad ten, é precisamente co medio ambiente. Eu creo que un goberno que crea un Ministerio de Transición Ecolóxica, que dá rango de Secretaría de Estado ao medio ambiente e que habilita partidas cada ano nos orzamentos cuantiosas para afrontar o saneamento das rías como un objetivo claro, ademais en liña co que a Unión Europea establece, pois creo que é un partido confiable de cara a este tipo de preocupacións. Por tanto, eu creo que a Ría de Arousa é unha das preocupacións do Goberno de Transición Ecolóxica. O Secretario de Estado de Medio Ambiente é perfectamente consciente desta necesidade. A cuestión é que, en calquer caso, xa non é o saneamento, sino que, ao final, as competencias tamén non do dragado, sino de que ese saneamento surta efecto e non sigamos perseverando nos erros de falla de saneamento, son competencias autonómicas. Por lo tanto, eu creo que ten que haber unha implicación de todas as administracións, sobre todo nas rías, que viven da productividade das mesmas. Xa non é unha cuestión única e exclusivamente ambiental, ni unha cuestión exclusivamente de objetivos de cumprimento normativa, sino, sobre todo, que é un polígono industrial de moitas familias na propia ría. Bueno, xa sabe que aquí nas Rías Baixas un tema que sempre está de actualidade é o futuro de Ence na ría de Pontevedra. Vostede, ademais, como alcalde das Pontes, propuxo trasladar a pasteira ao seu municipio. Neste sentido, non sei se houbo xa algún contacto, algunha novidade co Ministerio para a Transición Ecolóxica. Non, eu quero concretar, pero me parece un tema suficientemente relevante, tendo en conta que falamos de centos de traballadores, de 400 traballadores. Falamos de moitos traballadores e traballadoras indirectas e máis de 50.000 propietarios forestais que en boa medida dependen do suministro a complexos industriais deste tipo. Eu, como representante da formación política que represento en Galicia, como alcalde das Pontes, o que sempre dixen, podo ser coherente neste ámbito, é que Galicia necesita un gran centro de transformación de madeira que permita poñer en valor a súa aposta forestal. É dicir, non olvidemos que Galicia é a primeira potencia forestal de Europa. Por lo tanto, o que non podemos é repetir erros históricos deste país no senso de que renunciemos ao valor engadido, renunciemos ao coñecemento e simplemente señamos unha horta de eucaliptos onde cortemos, talemos, e o traballo, digamos, de calidade, o coñecemento se vai a outras comunidades autónomas ou outros países. Por tanto, a miña aposta é que Galicia teña un gran centro de consumo de madeira, de transformación de madeira, donde o sector forestal teña unha oportunidade para transformar o seu produto, non? E, por tanto, ofrecíamos un emprazamento non para trasladar nada, sino para calquer proxecto que teña estas características relevantes. Chámese Ence, chámese Altri, chámese Finsa, chámese calquer outra compañía no ámbito nacional ou internacional que teña esa aposta por Galicia. Por tanto, eu creo que sobre este tema hai que ser moi cuidadoso, primeiro, co sector forestal, moi cuidadoso coas familias que viven do complexo, e, en calquer caso, traslado sí, e permanencia do complexo transformador en Galicia.
Unha vez se leve a cabo, se finalmente se leva a cabo esa saída de Ence de Lourizán, as familias, os traballadores, o Partido Popular e outros colectivos pois indican que as consecuencias económicas para a ría, para a cidade de Pontevedra serían devastadoras. Que receita ou que solución tería que aplicar, segundo o seu criterio, para evitar que a cidade de Pontevedra e a súa contorna pague as consecuencias da marcha de Ence? Bueno, eu creo que a postura do Partido Socialista de Galicia é que unha postura razoada e razoable, intentar que ese emprazamento seña un emprazamento realista, non vamos a repetir o mesmo erro de conflictividade ambiental, social e política, sino un emprazamento onde queiran a súa sociedade de implantación pois ese complexo ali. E, por tanto, no entorno da ría de Pontevedra creo que hai posibles ubicacións. O Ministerio debe ser moito máis áxil na búsqueda dese emprazamento, pero sobre todo que ten que de alguma maneira implicarse é o país que quere poñer en valor o seu sector forestal. Ese país se chama Galicia, un goberno de Galicia que debe de dar un paso adiante e liderar esta situación. Non pode utilizar o complexo de Lourizán para confrontar co goberno do Estado. Non pode intentar non buscar solucións porque lle convén que o complexo peche para que o victimismo se implante na cidade, se implante no sector, se implante na plantilla e poder botarlle a culpa ao goberno de España. Creo que non é xusto e non me parece inteligente, me parece moi temerario por parte dun goberno que está dando as costas a unha plantilla, dando as costas a unha comarca e o que eu perdo todo dando as costas a un sector forestal que require da presencia dun complexo deste tipo. Bueno, estamos a gravar esta entrevista a escasas 2 horas de que Alfonso Rueda dea un paso á fronte, de que dende Pontevedra confirme a súa decisión de poñerse á fronte do PPDA. Como secretario xeral do PSDG, como ve o xeito no que os populares están a levar a cabo esta fin da era de Feijóo aquí en Galicia? Bueno, pois cando o Partido Popular e o presidente da Xunta de Galicia acude cada ano a celebrar pois o aniversario da Constitución e, por tanto, celebra todos os títulos que compoñen a Constitución, a nosa Carta Magna, tamén o primeiro título do texto constitucional, onde os principios de soberanía popular, o principio de sufragio universal son recollidos. A verdade é que é un pouco triste, non? Que ao final señan 4 persoas nunha mesa os que deciden quen vai a ser, quen represente a un partido, que represente sobre todo aos galegos e as galegas que escolleron a outro presidente e que van a ter que, de alguma maneira, convivir con un presidente escollido por 4 persoas que non están a ver o interés xeral de Galicia, sino que directamente se pode decir e afirmar que están a organizar unha compoñenda en función dos seus intereses persoais. Que José Manuel Baltar teña capacidade de decidir quen vai a ser o presidente dos galegos e das galegas é preocupante. Eu digo dentro dun partido que aposta por decir que é un partido constitucionalista, pero o máis importante, que exerce de partido constitucionalista, que é capaz de arriscar, de confrontar proxectos, de incluso confrontar entre compañeiros e compañeiras, simplemente por ser consecuente e coherente con estes principios constitucionais. Bueno, o PP a nivel estatal está saindo ou saiu, podemos dicir, dunha fonda crise a nivel interno. O PSDG hai tamén pouco que tivo que enfrontarse non a un cambio de ciclo, co cambio de líder, coa saída de Gonzalo Caballero. De todo ese proceso dentro do PSDG, que aprenderon os socialistas galegos de todo o que se viviu nese cambio de ciclo? Bueno, eu creo que en todos os procesos se aprende, non? Eu creo que todas as primarias máis ou menos son similares. Eu, o que viví nas primarias son as terceiras primarias as que me presento, dúas no ámbito provincial, unha as perdín, as seguintes as gañei, e estas últimas as gañamos. Son procesos moi intensos, non? Donde pasas malos momentos, pero sobre todo sacas as conclusións máis positivas que un pode imaginar, non? É dicir, a militancia dun partido que ten unha casa do pobo radicada no máis pequeno dos povos de Galicia, donde hai un panadeiro que durme 3 horas pero que se levanta para poder ir a votar unhas primarias, ou hai un bateeiro, como se coñecimos a Julián na illa, que é capaz de parar o barco unhas horas para ir a entregar programas electorais do seu partido. É unha formación política que nunca se vai acabar, porque nace do mellor dun país, nace do mellor do ser humano. Por tanto, as primarias son un exemplo a seguir. Ás veces as apostas son arriscadas. Normalmente a consecución de dereitos non son consecucións doadas, nin son consecucións que veñan e aparezcan por xeración espontánea, sino porque houve liderado, houve xeracións que apostaron incluso deixándose
no exilio, deixándose na cárcere, deixándose incluso no cemiterio a súa propia vida para que os dereitos se consoliden. E as primarias non deixa de ser un dereito que o resto de formacións políticas terán que seguir, tanto o BNG como o PP, que agora mesmo designan os seus liderados dunha maneira legal, totalmente lexítima, pero evidentemente moito menos democrática que o Partido Socialista. Bueno, ese novo equipo do PSDG conta tamén cunha ampla presenza de socialistas pontevedreses, por exemplo, Iván Puentes, concelleiro en Pontevedra, alcalde de Cene, o alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, o alcalde de Cambado, Samuel Lago. Que lle poden aportar eles ao novo proxecto socialista? Bueno, creo que, sobre todo, calidade humana, non? Creo que citaches nomes que, por riba de todo, que creo que o motor da política afán as persoas, non afán as siglas, nin afán os estatutos dun partido, afán as persoas. Eu creo que escollimos as mellores persoas que o partido ten, non só na comarca, sino que ten no mundo municipal en Galicia. Non? Por tanto, creo que ese combustible para esta formación política, para esta nova dirección galega, é un combustible, creo que imparable, que con humildade vai ser capaz de dar o mellor de si mesmo, para ofertar un proxecto merecedor da confianza dos galegos e das galegas. Ademais, a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, foi nomeada presidenta do PSDG, un nomeamento que, por certo, non estivo libre de certa polémica e de certas críticas, porque coincidiu no tempo, ademais, pois coas novidades, coas últimas novidades do caso de enchufismo da súa cuñada. Non sei se cree que ese nomeamento foi unha decisión correcta. Totalmente. Eu creo que estamos a falar dun suposto caso onde Carmela Silva non está imputada nin investigada. É difícil que encontremos un caso onde o Partido Popular, o presidente da Xunta de Galicia, se volque durante un mes, e o secretario xeral do Partido Popular de Galicia, do todopoderoso Partido Popular de Galicia, se volquen durante un mes seguido acusando a Carmela Silva e que en ningún momento tiveran intención de denunciarla no xuzgado, nin este investigada, nin encausada. Por tanto, de que estamos a falar en realidad? Estamos a falar pois de que Alberto Núñez Feijóo ten unha debilidade enorme na parte institucional que a cidadanía máis lle importa, que se chaman concellos, que se chaman cidades, que se chaman vilas de Galicia, onde o Partido Popular ten moi pouca presenza. E a principal vila de Galicia chamase Vigo, e o principal alcalde de Galicia chamase Abel Caballero. E, por tanto, é un obxectivo a batir. Creo que se volve a equivocar o Partido Popular, erra intentando entrar en Vigo pola porta de atrás, intentando entrar embarrando o terreo de xogo. Abel Caballero é un alcalde hoxe imbatible, un alcalde amado na súa cidade, un alcalde peculiar, un alcalde con moita personalidade propia, co cal é moi difícil que o Partido Popular entre aí, independentemente de que utilice artimañas deste tipo. Agora que falaba de, por exemplo, a cidade de Vigo, estamos a menos dun ano das eleccións municipais, xa se nota certo ambiente preelectoral, e con todos estes últimos cambios vividos dentro do partido, como afronta o PSDG eses comicios, tendo en conta que, en principio, o BNG pola esquerda pois estaría á alza, non? Bueno, eu creo que, insisto, as institucións máis apegadas á cidadanía chámanse concellos e vilas, onde o Partido Socialista hoxe goberna na cidade de Vigo, goberna na cidade de Santiago, goberna na cidade de Ferrol, goberna na cidade de Lugo, gañou nas eleccións na cidade de Ourense, goberna na cidade da Coruña, co-goberna en Pontevedra, goberna 111 alcaldías en Galicia, goberna 3 de 4 diputacións provinciais, ostenta 1000 concellerías en todo o país. Por tanto, ten un poder institucional que non é nada novo, que non é ex novo, que non irrumpeu no 2019. Ven dende o ano 79, onde gaña as primeiras eleccións municipais que se convocan neste país. Co cal, un ámbito onde o Partido Socialista está moi enraizado, onde realmente se fai a mellor das políticas e onde lle ves a cara ao usuario da política, lle ves a cara ao veciño que che felicita, che dá a espalda, che apoia, che entende ou che contradice de forma directa e non a través dun boletín oficial, non a través dun diario oficial, non a través dun escano no Congreso ou no Senado. Para a nosa contorna, en concreto a comarca do Salnés, tradicional feudo, podemos decir, do Partido Popular, viviu nos últimos comicios un xiro á esquerda, cunha maior implantación das formacións de esquerda nos gobernos municipais, con alcaldías en mans do PSOE, anteriormente en mans do Partido Popular. Agora que falamos de cara ás eleccións do ano que ven, non sei se todo o que comentaba vostede ao principio, a pandemia e a crise derivada do coronavirus, a situación que estamos a vivir agora de inflación, de suba de precios, crise enerxética, se todos estes factores poden pasar factura a estas alcaldías, se corren perigo algunhas destas alcaldías, como ven?
Eu penso que a cidadanía é perfectamente consciente, como entidade madura que é, de que as eleccións municipais son as eleccións con un factor persoal e local enorme, non? E, por tanto, saberá distinguir perfectamente cada un dos ámbitos. Pero eu creo que hai que facer pedagogía. Eu creo que non debemos de deixar de insistir que a inflación ocorre en cada país europeo, os prezos de enerxía ocorren en cada país europeo, as alzas dos combustibles existen en cada país europeo, as respostas a estas crisis non son iguais en cada país europeo. Eu creo que despois da pandemia e no proceso de inflexión actual asistimos a un goberno do Partido Socialista que crea figuras e que pon en marcha figuras que nunca antes habían posto, non? Ante o peor escenario de a guerra civil nos últimos 70 anos, se aplica unha medida que permite que 4 millóns de traballadores e traballadoras, cando as súas empresas están pechadas, non vayan ao paro, sino que entren nunha figura que o goberno pon en marcha que se chama ERTE, non? Cando un goberno é capaz de poñer en marcha 200.000 millóns de euros en avais para que os sectores estratégicos do país, e aí incluyo dende a pequena empresa a maior das empresas, que cotizan no IBEX 35 tiveron unha cobertura que permitira a súa supervivencia porque son tractoras da economía do país, que é o factor principal, tamén para o Partido Socialista, gran xestor, perfectamente sensible e capaz de haber modernizado e revolucionado a economía deste país durante moitos anos, non? Bueno, Emilia García, supoño que cunha maioría absoluta o candidato está claro e que non hai debate posible, non acontece así Bueno, eso habrá que aclararlo, xa veremos. Vale, non acontece así tampouco na cidade de Pontevedra, porque de entrada podería haber, ou iso é o que se di, varios aspirantes ou varios candidatos a liderar a formación, Tino Fernández, actual tenente de alcalde, a concelleira Llolla Blanco ou o concelleiro Iván Puentes. Non sei como cree vostede que se vai vivir ese proceso, se se podería acabar desatando a guerra interna por facerse coa cabeza da lista electoral? Bueno, a ver, evidentemente son procesos complexos onde a aspiración persoal é moi lexítima, non? E hai que entendela e hai que contemplala. Pero esta dirección galega ten claro unha cousa, probemos casi todos e casi todas do mundo municipal. E, por tanto, temos claro que o Partido Socialista debe ser e debe seguir sendo un instrumento útil á sociedade, onde a aspiración lexítima non pode colisionar co interés do partido e servir a unha sociedade que quere un Partido Socialista forte, co mellor dos candidatos ou a mellor das candidatas para, digamos, exercer a socialdemocracia e o que lo conleva nun pleno municipal onde se adoptan decisións donde claramente as diferencias son moi marcadas entre as opcións tanto nacionalista, independentista, Partido Popular, liberais e a socialdemocracia, onde evidentemente a nosa aposta clarísima é xestionar ben un concello, xestionar ben a súa economía, xestionar ben os seus servicios e, sobre todo, a protección social e a promoción do emprego no ámbito municipal. Tendo claras esas bandeiras, os equipos se conformarán conforme a esas ideas. Evidentemente, serán os compañeros e compañeiras os que libremente decidan quen será o compañeiro ou compañeira que mellor represente esa visión, pero que a nosa interferencia se limitará a exixir que, digamos, que a aspiración persoal nunca colisione, non pase a liña roxa de perxudicar o proxecto colectivo que a cidadanía require de nós. Bueno, seguimos avanzando, se parece, noutros asuntos xa como presidente da Deputación da Coruña, como estábamos comentando, non estamos saindo desta pandemia que tivo evidentemente unhas tráxicas consecuencias no eido sanitario, pero tamén ese impacto non na sociedade, na economía. Dende a Deputación da Coruña, que vostede preside, puxéronse en marcha multitude de liñas de axudas, de plans para facerlle fronte non a todo este contexto adverso. Como diría vostede que foi a reacción ou a capacidade de reacción da Deputación ante unha situación como esta? Bueno, pois eu, a verdade é que estou francamente orgulloso da resposta tan excepcional a un momento tan excepcional. A resposta, primeiro, da Corporación Provincial, onde todas as medidas foron adoitadas por unanimidade, todas e cada unha delas. Nunha corporación con 6 equipas políticas ben diferenciadas e onde conviven formacións moi variopintas no espectro ideolóxico que un se pode imaginar. As adopcións das medidas foron, como digo, entendidas e comprendidas por cada unha das formacións. Creo que foi unha reacción, digamos, superresponsable por parte tamén do funcionariado da propia Casa, moi revolucionario como método, non? Porque fomos quen de retorcer un orzamento que estaba diseñado
para facer fronte á xestión ordinaria dun ano máis na nosa legislatura, e non foi un ano máis. Tivemos que, sobre todo, atender a un criterio que está baseado no sentido común, que é priorizar. Cando veñen mal dadas e hai xente que o está a pasar francamente mal, hai que priorizar. Probablemente non haberá que subvencionar unha exposición de cadros dun concello, pero en cambio sí que tenemos que habilitar liñas para que as policorías poidan seguir permanecendo abertas. Ou poñer en marcha un plan de emprego que sumou 24 millóns de euros nun só exercicio, ou poñer en riba da mesa 12 millóns de euros en axudas aos autónomos da provincia, ou poñer en marcha un plan de apoio da protección social de 14 millóns de euros para que as horas que pagan aos concellos de atención do Servicio de Dependencia tiveran un 30% máis de cobertura dentro da Deputación, aínda non tendo competencias na materia, pois incluso atendendo sectores específicos como os transportistas, no momento onde non tiñan nin donde habilitar unha ducha, onde poder comer un prato quente de sopa, cando se manifestaron como un sector absolutamente estratégico que transportaban as mascarillas, transportaban os suministros médicos aos hospitais. Quer dizer que francamente orgullosos daquela experiencia donde non esperamos os xestores públicos o recoñecemento público, pero naide nos vai a poder quitar que estivemos ao fronte dando todo, con moita altura de miras, no peor momento, digo, dos últimos 70 anos. Agora que comentaba o plan de emprego local, se non me equivoco, acaban de presentar aí cuestión de días, a Deputación vai repartir máis de 7 millóns, se non me equivoco, de euros entre as PMEs e os autónomos, e a destacar, sobre todo, no orzamento deste exercicio con respecto do ano anterior, que ascenden un 38%, non é así? Sí, efectivamente, esos son os datos iniciais, pero ao final vamos aumentando o plan e acabará ao redor dos 23-24 millóns de euros cando acabe o exercicio. Eso significa que en 2016, onde nos centramos como xestores preocupados da economía, nos centramos claramente en dar unha saída laboral, incluso cando o país crece ao 4%, fomos quen de crear 14.000 postos de traballo dentro do ano 2016, crear 3.500 empresas, e o máis importante, que calquer emprendedor ou emprendedora da provincia da Coruña e as súas comarcas puderan ter a seguridade de que había unha liña de axuda, había un apoio que tutorizaba e que non iba a permitir que tiveran que irse do seu territorio para emprender o seu proxecto vital, para concretar a súa ilusión. E agora, dende hai unhas semanas, con esta crise da enerxía e dos carburantes, tamén a Deputación da Coruña anunciaba unha liña adicional de axudas para o agro, para a pesca e tamén para o sector do transporte. Estaban anunciadas para o mes de abril, creo que, se non me equivoco, a partir da semana que ven, non é así? O día 28 sairán as axudas que serán pagadeiras entre 7 horas e 48 horas. Creo que a xestión do Partido Socialista nese ámbito é francamente exemplar. Pertence a unha administración que paga as súas facturas en 7 días, unha vez presentada en registro. En este caso, as subvencións as paga entre 7 horas e 48, porque entendemos que a burocracia non pode ser óbice para que cumpramos con aqueles sectores que o están a pasar peor. Neste caso, serán 5.000 beneficiarios da provincia que recibirán máis ou menos uns 3.000, 3.500 euros que non lle resolven a vida, pero creo que é unha sinal de solidaridade, é unha sinal, sobre todo, áxil de solidaridade provincial. Pois a partir do xoves 28 será cando se poidan tramitar esas subvencións. Bueno, sabe vostede que Canal Rías Baixas, dentro da súa zona de emisión, inclúe tamén na provincia da Coruña as comarcas do Barbanza e Muros e Noia, por quedar con algún dos últimos temas de actualidade das últimas semanas, dos últimos meses, incluso dos últimos anos, e parece que xera preguntarlle polo centro de día de Rianxo, do que levamos, como estou dicindo, bastantes anos aquí en Canal Rías Baixas tamén pendentes da súa evolución. Quería preguntarlle polo papel que xoga nese proxecto que non dá arrancado, o papel da Deputación da Coruña. Cal é o papel que xoga ou que está a xogar a Deputación neste caso? Pois non debería de xogar ningún. As competencias son absolutamente autonómicas. Os centros de días de Galicia os promove a Xunta de Galicia, a Consellería de Política Social, pero a diferencia da Deputación da Coruña, que non miramos quen é o goberno, nin o color do goberno dos concellos, sino que miramos as necesidades da cidadanía, a Xunta de Galicia actúa de unha maneira francamente distinta. Por tanto, en Rianxo non goberna o Partido Popular, nin goberna o Partido Socialista, goberna o BNG, e, por tanto, non conta para a Xunta de Galicia, nin contan os seus veciños e veciñas. Non habería centro de día se a Deputación non dera un paso ao frente e puxera en riba da mesa unha cantidad de 600.000 euros para que ese proxecto fora a realidade.
Nós temos a partida orzamentada, temos unha entrevista a semana que ven co alcalde de Rianxo, con Adolfo, para que nos concrete como está a tramitación do proxecto. En calquer caso, hai unha parte que vai a poñer o Concello de Rianxo, e nos pedimos á Xunta de Galicia que faiga que impere o sentido común e que non teñamos que sentirnos avergoñados como galegos e galegas de que se non votas ao Partido Popular non tes necesidades sociais, se non votas ao Partido Popular o teu río non estará depurado, se non votas ao Partido Popular a túa carretera estará sin bachear. Bueno, pois, se parece, rematamos aquí este tempo de entrevista. Creo que a súa xira pola comarca do Salnés ainda vai durar unhas cantas horiñas máis nesta xornada de venres. Un placer ter conversado con vostede, Valentín González Formoso, presidente da Deputación da Coruña, líder dos socialistas galegos. Moitas grazas a vos. Pois así rematamos esta entrevista con Valentín González Formoso. Xa saben que se queren poden volver a vela en canalriasbaixas.com. Graciñas por estaren aí, adeus.